Bueno, hola a todas. Estamos aquí para falar do libro de Illas e Sereas, dentro do englobamento desta serie de libros de Para unha historia do cinema en lingua galega, de pantallas. Temos con nós, para falarnos desta obra, a Margarita Ledo Andión, a Fernando Redondoneira e a Marta Pérez Pereiro. Hola, que tal Hola. estades? Bueno, Margarita Ledo é cineasta, escritora, xornalista, catedrática na USC, membro da RAG, e Fernando Redondo e Marta Pérez Pereiro son doctores en Ciencias da Información e profesores da Facultade de Comunicación na USC. Bueno, estáis aquí para falar desta peza, desta obra, bueno, a primeira pregunta que vos quero facer, que te quero facer, Margarita, que nos podes contar desta peza dentro desta publicación de 3 volúmenes que existe? Sí, bueno, é unha serie, como vedes, este aquí imos presentar, porque acaba de sair, a do ano 2020. Esta foi do ano 18, Marcas na paisaxe, foi o primeiro volumen, e o segundo foi A foresta e nas árbores, que foi do ano pasado, do ano 19. De onde ven esta historia do cinema en lingua galega? Ou para unha historia, para ir enxergando determinados elementos que considerábamos que faltaban ou que non eran centrais na estructuración destas obras, como da lingua, por exemplo, no cinema, e tamén porque está vencellado a un proxecto de pesquisa que rematou agora no ano 19, que é para un programa europeo de subtitulación en linguas non hexemónicas. Por lo tanto, ten esa doble vertente de primeiro investigar e despois levar a unha produción, neste caso editorial, para que se divulgue, para dalo a coñecer á propia sociedade de pertenza do lugar e da universidade pública na que traballamos as 3 persoas que aquí nos convocamos para presentar, para falar de Illas e Sereas. Ten tamén esta parte de vincular a unha editora como Galaxia e abrir unha colección, a colección Pantallas, que non existía a colección, por lo tanto, publicanse estes 3 libros, como libros tamén pioneiros na colección, pero continuará. Haberá, por lo tanto, unha sección especial para o cinema na editorial Galaxia, que tamén nos parece significativo e necesario. Decíamos que o primeiro volumen trataba de localizar aqueles vestixios, aquelas marcas que iban construindo unha tradición para o cinema en lingua galega, pero que non era coñecida. É unha das tantas cuestións ocultas a veces na historia. E, por lo tanto, empezamos a pescudar, a sistematizar toda unha serie de trazos e de esgos, e foron aparecendo un modo discontinuo, como casi todas as cinematografías pequenas e atravesadas por quebras moi profundas, como foi no caso de Galicia, a guerra, e como foi tamén a emigración, por exemplo, unha sociedade esfarelada cada pouco tempo por moitas razóns, mesmo institucionais, como coñecemos, non? E entón, bueno, pois apareceron e partimos sempre do que xa estaba catalogado como o primeiro filme en lingua galega, que é o Galicia, de Galicia Finisterra, de Carlos Velo, do ano 36, e que persoas do noso grupo de investigación reconstituíron con colaboracións externas, porque estas publicacións hai 14 persoas diferentes, a grande maioría do grupo de estudios audiovisuais, pero tamén colaboracións externas, como Iván Vilarmea, que estudiou tamén na propia facultade, ou Alberto Pagán, por exemplo. Pero, para alén diso, tamén, cando se reconstituiu, a partir da aparición de 5 bobinas nun arquivo ruso, cando se reconstituiu Galiza, ata onde se puido, contouse con colaboración externa, Pablo Cañuela, Ramiro Ledo, nese caso, e presentábalo no Congreso de Historiadores do Cinema. Ben, este é un signo, simplemente un vestigio dos que fomos trazando ata ter unhas marcas na paisaxe que chegan a día de hoxe. Segunda onda, xa que estamos no tempo das ondas, e da que a nosa é a Nouvelle Vague e as vagas, pero, bueno, as ondas estas pandémicas, é ir aos films. Ir aos films, que son o que é a foresta e as árbores. As árbores serían cada film, a pluralidade de films e de propostas, a través tamén dunha serie de entradas pouco convencionais, polo tanto, leédeo. Están xa á venta todos, bueno, e xa está na librería Numas tamén este terceiro volumen, que é habitualmente onde presentamos cada un dos anteriores. E agora chegamos a pechar a serie con aquelas propostas
máis inclasificáveis de algún xénero. Aquelas propostas máis singulares, algunhas nas marxes, outras absolutamente persoais e dentro de tradicións poéticas, como o que fai a propia Aldara, que aí está dando, por eso nos trae aquí a presentalo. Escollimos a última hora unha imaxe que para min representa moito estas illas e sereas. As illas son as pezas singulares, as sereas son os desexos de que vas a realizar máis cuestións extraordinarias que non pasan a veces por moitas normas ou aquelo que se convirte nun acontecemento imprevisto. E esta imaxe de unha dos seus exercicios, Marcas, foi a que nos deu esta portada tan maravillosa. Bueno, para non esgotar a paciencia de ninguén, agora, se vos parece, vou vos dar a paso a Fernando Redondo en primeiro lugar para que fale da súa colaboración neste e o mellor tamén de algunhas outras pezas deste libro, porque non podemos estar todas os autores e autoras, somos 14 persoas que nesta situación non sería doado. Entón, Fernando, cando queras. Gracias, Margarita. Pois, por que a min respecta, a min tocoume nesta ocasión un capítulo titulado Desexo de cinema, que ven sendo unha panorámica bastante comprimida de filmes que xa están disponíveis, outros que están aínda en produción, que están aínda facéndose. Eu vou simplemente facer unha relación deses filmes e dar uns pequenos apuntamentos de cada un deles. En primeiro lugar, o máis particular de todos eles probablemente sexa Analóxica, de Anxos F., tamén coñecida como Anxos Fazáns, que foi quen nesta ocasión pois ver que unha mirada feminista, unha mirada moi propia, moi particular, sobre o que aquí denominamos a periferia das periferias, que neste caso é o cine porno, que tamén no caso do cine galego en galego pois ten aí unha mostra, que é o caso de Analóxica, unha mostra ben curiosa. E a partir de aquí, pois, outra serie de filmes de xente nova, na súa maior parte, de mulleres tamén na súa maior parte, e tamén protagonizadas por mulleres, por certo. E entón, películas como Arrolo, de Lucía Estévez, que é unha pescuda alrededor do corpo, das sensacións, alrededor da percepción sensorial e corporal, alrededor da figura da actriz Melania Cruz, que é unha aposta fílmica pois ben innovadora e estimulante. Outras películas como Crías é un filme que está aínda facéndose a día de hoxe, que tivemos a sorte e o privilexio de poder ver xa uns anacos do que parece ser que finalmente chegará ás pantallas. Crías é un filme feito a partires de diarios de rapazas adolescentes, de Xiana do Teixeiro, de tal maneira que recunca en boa medida na película anterior todas as mulleres que coñezo, no sentido de que son de novo un grupo de mulleres partillando experiencias, vivencias, reflexións, neste caso das rapazas adolescentes, de tal maneira que é tamén un filme que poderíamos conectar con un filme anterior de Ángel Santos que é Adolescentes, que comentábamos na entrega anterior desta serie. Tamén aquí analizamos Carta número 4, de Marcos Nine, unha mostra de cine epistolar, moi efectivamente de cartas intercambiables, de intercambio con outro cineasta, un cineasta emigrado, un emigrante dos nosos tempos, que é Eloi Domínguez Serén, que estivo en Suecia varios anos e fixo aí películas, e había un proxecto de intercambio epistolar entre Marcos Nine e Eloi Domínguez Serén, que finalmente non se levou a termo, tal como estaba previsto, pero sí, finalmente, Marcos Nine fixo unha peza chamada Carta número 4, que é iso, unha carta a un amigo seu alrededor da Galicia que Eloi Domínguez deixou, unha Galicia que dá mágoa, que dá certa dor, que resulta un tanto ingrata, tal como nos la mostra neste filme documentario de Marcos Nine. Outras películas que analizamos aquí son Eles transportan a morte, é outra película a medio facer. Fai xusto un ano tamén tivemos o privilexio de ver as primeiras mostras, as primeiras imaxes, aínda sin montar, sin sonorizar, sin postproducción, pero que agardamos que pronto estean disponibles. Eles transportan a morte é un filme de Elena Girón e Samuel Delgado, que en principio vai ir armada alrededor de dúas historias en paralelo. Por unha parte, unha película, digamos, de carácter histórico, son dous navegantes que van na expedición de Cristóbal Colón, que desertan e se perden nunha illa e intentan levar adiante unha proeza que non parece estar ao seu alcance, que, habería que esperar ao filme rematado para ver de que proeza se trata. E, por outra parte, temos a dúas mulleres tamén
que fan unha viaxe na busca dunha curandeira que se perden tamén no medio do bosque e que, de novo, pois, intentan superar as dificultades. Ten o interese de ser en dúas historias aparentemente moi diferentes, pero que van confluindo nas maneiras de mostralo, nas formas de representación, nas paisaxes que mostran, pero, como xa digo, estamos pendentes de ver cal é finalmente a maneira en que se articulan estas dúas historias. Outro filme xa rematado é De Barrio, de Xurxo Chirro, que ven sendo unha pescuda máis, entre outras moitas que se fixeron nos últimos anos arredor da memoria histórica, neste caso onde se xunguen a memoria personal e as vivencias dunha muller casi centenaria que narra a súa experiencia vital na emigración, na volta á vila natal da Guarda, intentando xunguir esta experiencia vital ca experiencia colectiva desta vila durante a Guerra Civil e a represión posterior que se sufriu ali. E, finalmente, tamén analizamos unha película que está de plena actualidade, que se está a estrear, que se presenta aquí en Cine Europa, que é ONS, de Alfonso Zarauza, que, a súa vez, pois, é un filme que busca confrontar os conflictos que traen consigo os personaxes que chegan á illa de Ons, confrontalo coa propia paisaxe, de tal maneira que a paisaxe deste lugar tan particular como esta illa, pois consigue ser un retrato bastante fiel dos propios conflictos e das tensións e das obsesións dos personaxes que ali chegan. Isto polo que a min respecta nese primeiro capítulo, que se titula Desexo de cinema, inscripción de clase, que, como digo, buscaba botar unha ollada máis alá do que temos de momento e tamén unha pescuda arredor de algúns filmes singulares. E logo tamén creo que merece a pena mencionar senllos artigos que fan referencia a dous títulos especialmente destacados de reciente aparición. En primeiro lugar, Lúa Vermella, de Lois Patiño, que analiza a profesora Antía López, e que é unha lectura pois moi reveladora dun filme anovador, como todos, experimentais, como todos os que fai Lois Patiño. Neste caso, tal como analiza a profesora Antía López, estamos diante dunha certa variante respecto á longametraxe anterior, que era Costa da Morte, e aquí Patiño pois afonda máis aínda na dimensión mítica daquel lugar tan misterioso e tan estimulante, sobre todo arredor da tradición dos afogados, dos naufraxios, das crenzas tradicionais, das crenzas ancestrais. E o interesante, tal como analiza a profesora Antía López, está en como todo iso trasladalo cunha mensaxe ou cunha linguaxe, unha representación, pois, como dixen no principio, especialmente anovadora, estimulante, experimental, onde confrontar, en certa maneira, a quietude tan característica das figuras, da figura humana, pois, cas voces que parecen encher todo ese espazo que xa de por sí resulta tan máxico. E xa, en último lugar, pois, creo que tamén merece a pena que comentemos o artigo que asinan Castro de Paz e Suárez Mansilla arredor probablemente da gran película dos últimos anos galega e en galego, que é O que arde, de Oliver Laxe, onde os autores pois fan un exhaustivo percorrido analítico arredor dun filme que, tal como eles indican, pois conseguiu facer finalmente Oliver Laxe un cine popular, un cine de éxito indubidable, sen perder, por iso, as marcas de autoría que ven demostrando desde sempre. De tal maneira que o que fan os autores é unha análise, repito, pois moi rigurosa de como todo iso que vimos na película, as emocións, a identificación cos personaxes, a maneira en que se retrata un mundo de aldea que parece morrer, a idea da culpa, a idea do arrepentimento, a idea dos conflictos persoais de cada quen, como todo iso se traslada á linguaxe cinematográfica e como Oliver Laxe, a través da música, a través da montaxe, a través da interpretación ou da dirección de actores, pero tamén do uso da luz, dos encadramentos, todo iso formalmente consigue trasladar ao espectador as emocións que finalmente traslada. Creo que nese sentido é un análise que merece moito a pena lerse, porque nos axuda a comprender moito mellor un filme tan relevante como este que é O que arde. Creo que ese é o fundamental destes dous artigos, de Antía López por un lado, de Castro de Paz e Suárez Mansilla por outro. Grazas, Fernando, porque, para alén diso, sabemos que é o filme en lingua galega e o máis visto na historia do cinema en lingua galega e, bueno, con recoñecemento
en lugares de referencia como é o propio Cannes, e que realmente nos congratula. E esta fin de semana vai ser protagonista de unha sesión de autocine, coido que en Bertamiráns, por lo tanto estamos sempre movéndonos por todos os formatos tamén de difusión, de que as películas se vexan, de que as salas se manteñan abertas, que os festivais continúen existindo como lugares de encontro, porque senón non tería moito sentido. Agora, Marta, que tamén está nos 3 volumes, no primeiro, como dixeron, eles traballaron entre Marta e Fernando o cinema máis vencellado ao tema migratorio. Neste segundo volumen, ela tratou o íntimo, filmar a tribo. Tamén estas producións que teñen moito que ver con os lugares que nos convocan, como San Sadurniño, por exemplo, que é unha das cuestións que incorporamos, e vedes que, polo tanto, aí hai unha diversidade tamén absoluta, non estamos atados a ningún canon académico nin de formatos. Neste caso, o propio capítulo de Marta, Illas no deserto, pero tamén nos vai a chegar a outras illas, as illas descoñecidas e as illas de reciclaxe, digámoslo, porque son tamén capítulos moi interesantes neste volumen. Sí, de feito, Fernando falou máis das sereas, é dicir, do futuro, das cousas que están en proxecto e dos filmes máis recentes, e eu, bueno, pois, quero falar dos capítulos escritos por Cibrán Tenreiro e por Alberto Pagán, que se titulan Entre illas, reciclaxe e arquivo no cinema galego e illas desconocidas, efectivamente, e estes 2 capítulos son moi interesantes porque do que falan daquel cinema que está agachado, que non se pode ver, que quedou ás veces esfarelado en arquivos inaccesibles, que se está en arquivos accesibles hai que pedir permisos especiais para poder velo, é dicir, unha serie de obras singulares, de obras de colectivos que traballaron nos anos 70 arredor da tecnoloxía do momento, despois nos 80 arredor do vídeo, como fala Pagán. E estes, tanto Cibrán como Pagán, pois, escriben dun patrimonio mal coidado e en moitas ocasións prácticamente desaparecido. Estamos falando de filmes aos que nunca puidemos acceder e dos que sabemos cousas de oída, simplemente. Gustaríame a ese respecto ler un paragrafiño que me parece moi descriptivo, é o parágrafo que abre o artigo de Alberto Pagán, que eu creo que describe moi ben este cine sobre o que eles escribiron, non? E di que a historia do cinema galego é un relato intermitente, unha sucesión de excepcionalidades, obras de francotiradores e francotiradoras sen continuidade, esforzos persoais sen recepción crítica, películas inacabadas, secuestradas ou perdidas, illas desconhecidas no océano da indiferencia mercantil. Son un par de momentos do noso devir cinematográfico, estas illas pareceron querer adquirir a vocación de arquipélago. Entón, por tanto, estamos falando dun cine moi singular e dun cine, insisto, moi descoñecido, non? Dun cine que, ademais, o que opta é por traballar co reciclaxe e coa remestura. No seu artigo, Cibrán Tenreiro fala dun concepto moi interesante que é a riqueza das imaxes pobres. Como algúns cineastas, como Uki Permuy en Dolly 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 ou Ramiro Ledo en Cineclube Carlos Varela, rescatan imaxes que estaban en arquivos persoais, no caso de Dolly Dolly Dolly, un VHS que aparece creo que era nun sindicato, e que é a loita das traballadoras de Odosa que fixeron mesmo unha folga de fame para intentar salvar a súa fábrica na illa de Arousa. Un tema similar é o que trata tamén Margarita, unha loita obreira de mulleres. Os arquivos de Odosa están aí tamén, porque forma parte de un proxecto que era o contenedor de feminismos, e están depositados no Emilio Pardo Bazán, no museo, e forman parte, digamos, do noso, é un ben común da nosa propia historia que debemos resignificar, utilizar, dar visibilidade, sí, efectivamente. Exacto, está eso no filme novo de Margarita Nación, e que todos estos arquivos ao final están separados, pero todos teñen moito que ver entre sí e están sin conectar. E sobre a cuestión deste cinema, Cibrán Tenreiro cita a unha destas grandes figuras deste cinema non visto, que é José Ernesto Díaz Noriega, que foi ademais mestre de moitos cineastas que despois se pasaron ao comercial, e a cita de Noriega é moi elocuente, di: o cinema non se fai con cartos.
Entonces, o capítulo de Pagán fala sobre todo de dúas figuras que traballaron nun cinema que non se fai con cartos, que foron Eugenio Granel, na súa vertente de cineasta, que entre o ano 60 e o ano 63 filmou 3 filmes experimentais nos Estados Unidos, e poden ser, e de feito son, os primeiros mostras, as primeiras pezas experimentais do cinema galego, e despois do propio Ernesto Díaz Noriega, JEDN, máis coñecido así, que é un caso absolutamente singular nun cine moi serio, como é a cinematografía galega, pois este home dedicouse a facer pezas tanto de ficción como as que lle dedica Pagán o seu artigo, que son divertidísimas dobraxes de clásicos do cine, que el, nunha técnica que se estaba explorando naquel momento, gracias á tecnoloxía existente nos anos 70, pois convirte en parodias, ¿no? Entonces, Pagán escribe sobre dúas, en concreto, sobre Metrópolis, e sobre todo sobre a súa versión de Nosferatu, coa que eu tive a sorte de vela no Soto do Cegai. Había que facer un permiso especial para ver estas películas porque non están accesibles ao público, e pasei unha mañá divertidísima vendo a versión de Nosferatu que el titulou Manuscrito encontrado en Zarazuela, Nosferatu la puñete, que é a súa particular versión da transición española, con personaxes en boga como Carolus, que era naquel momento o príncipe herdeiro, agora é outra cousa, bueno, e todos os personaxes da transición convertidos en personaxes de Nosferatu, cunha dobraxe divertidísima, en lingua galega, ademais, é dicir, que é o que atrae aquí a este libro, non? E con estes capítulos tamén queríamos reivindicar no libro pois un traballo pendente no cinema galego, que xuntar estes proxectos interesantes, rescatalos, poñer en conexión estes arquivos, estes proxectos, como por exemplo o proxecto Socheo, que levan Beli Martínez e Xurxo Chirro, ou o proxecto Remolque, liderado por Cris Lores, non? Poñelos en relación e poñelos tamén a disposición do público, que descoñece absolutamente estas illas, non? Reivindicar este acceso, porque como ben di Cibrán, como cita a Derrida no seu texto, non existe o poder político sen o control do arquivo, e por tanto o noso proxecto tamén debería ir por democratizar este arquivo e o acceso público ao arquivo. Empezando polo nodo, que nos cobra por un minuto o que non podes pagar, por Televisión Española, que está apropiándose de arquivos públicos que non lle pertencen, etc., que son en todos os países que se consideren tal, están ao abasto de calquera que os poda utilizar, incluso en línea en moitos casos. Pero, bueno, ese é outro tema que non ven ao caso. E non falaches do teu, de Illas no Deserto, pero, bueno. Preparei este, pois, eso. Non, ben, Illas no Deserto. O capítulo que fixen, pois, eso, Illas no Deserto é de... Aquí a máis heterodoxa, seguramente, Illas no Deserto, como entrada, o que pasa é que non queríamos deixar de recoller aqueles cineastas tamén contemporáneos e que están en todos os anteriores volumes, porque vamos facendo vieiros de uns a outros, como vistedes, que son, por exemplo, Eloi Domínguez Serén, que ao facer Jamada, que o propio Oliver Candantes fai Mimosas, por lo tanto, falar aí unha especie de cine de diáspora que tratou tamén Marta. Sí, un cine de diáspora que non está feito en lingua galega, pero sí está feito en dialectos do árabe, en linguas que non son cinematográficas, no sentido de que non están... que non son hexemónicas no cinema, que é tamén o que nos traballamos en linguas non hexemónicas, reivindicando o mismo dereito para todas as linguas, si queremos falar, obviamente, de eso que se poñen as orillas así cando falan de dereitos humanos e por aí, non? Bueno, pois isto tamén forma parte dos dereitos de base, non? E da interculturalidade, para entendérmonos. Eu vou agora referirme, antes de rematar, en concreto o capítulo que eu fixen para este libro, de Illas e Sereas, que ten que ver co cinema como experiencia, co cinema feito por mulleres, e con un tipo de posición á hora de facer obras que é facelo co propio corpo como materia de cinema. Como filman o corpo e como se expresan a través do corpo era o que me interesaba. Son pezas as que escollín como mostra moi diferentes entre sí, formalmente, unha formalización moi diferente, eso interesábame. Está desde a peza de Xisela Franco,
Vía Láctea, que ten moitas referencias a digamos, as iconografías clásicas das Madonas e das Vírgenes do Leite, porque é simplemente ela amamantando a súa bebé, nun tipo de encadre efectivamente absolutamente clásico, simplemente con irrupcións de manchas e de texturas e de elementos que van, de alguma maneira, desestabilizando e desequilibrando esa imaxe que temos incorporada das virxes lactantes. E que forma parte dese cotián de ela cando está coa filla e dentro da casa, e fanlle unha encárrega, non pode sair, non pode deixar a pequena porque é unha bebé, e, polo tanto, decide facer a propia obra a través desa mesma experiencia de alimentar, que sabedes que é unha das funcións moi ben selladas ao xénero, non? Nese caso, ao xénero biolóxico, non nos estamos referindo a outras historias. O outro film moi diferente é feito fora, é un film de formalización documental, absolutamente, que é o de Xiana do Teixeiro, todas as mulleres que coñezo, antes se referiu a él Fernando, que é a través de liberarse do medo, de falar entre un grupo de amigas e de falar de ese terror a ser abusadas tanto na rúa como noutros espazos, pero sobre todo a insistencia e a digamos, a absoluta precariedade desos corpos fráxiles no espacio público, neste caso. É un film moi coñecido, xa foi presentado no ano 18 e o tuvemos tamén na facultade, pero é un film moi interesante porque vai trasladando esta discusión, é un film de reflexión en parte e que se vai xerando ao mesmo tempo que se roda, vai trasladando a tres escenarios e a tres grupos etarios moi diferentes, que son a xeración da propia directora, que está dentro da película, de Xiana, a xeración, digamos, anterior, que sería a xeración das nais, de alguma maneira, que xa en unha casa de clase media, que falan de outra experiencia en relación con elas, e despois a xeración dos liceos, da adolescencia, que é completamente diferente os tres discursos, pero na da adolescencia, que é moi dubitativa, aparecen signos realmente extraordinarios, como o medo dos propios rapaces masculinos, co cal tamén se corrobora unha tesis que nos mantemos, que non é unha cuestión de xénero biolóxico, o abuso é unha cuestión de poder, é unha cuestión de patriarcado que pode afectar a calquera. E, por tanto, tamén nos interesan moito este tipo de films que sacan estas cuestións. Entón, a outra das películas tamén moi diferente é a da Lara Pagán, a que trata o que? Lara, o que? O que precede a Caída de Branco. O que precede a Caída de Branco. Que sempre, non sei por que, que é o título dun libro de Oriana Méndez. Portanto, aí temos ese vínculo tamén moi de aldar entre literatura e cinema. Nos últimos exercicios son os seus propios textos poéticos, que é moi interesante porque ese sí que partimos do íntimo e de dentro absolutamente dunha interioridade máxima o film, cousa que os outros dous non teñen. E tamén son estes filmes da experiencia que a través do dispositivo expresas cuestións que son moi difíciles de transitar e que forman parte tamén desa pasaxe, ese tránsito que é a propia adolescencia, de determinado momento, e que nos vincularía co film Crías, do que falou Fernando, que é sobre diarios, esas cuestións que tamén fixo Marta no seu momento. Eu nunca, tú fixaches diario? Eu nunca, agasallaba... Si, eu tamén non o sinto, porque, mira, agasallaba un diario para un control absoluto. Pero a mí nunca me controlaron. Pero tú non eres... Eu son moito máis bella. Eu era moi boa. E tú eras boa, e a min expulsaron xa das monxas aos 13 anos. Imagínate que ademais tuvese un diario para poder inculparme de todo o que ali escribía, non? Porque os diarios son os grandes lugares da ficción. Non vas a ir con un diario para levar a cesta da compra, non? Como agora que me esquezo de todo, non. O diario é ese espacio de realmente do desexo tamén. E de liberdade. Entón, imagínate, claro que está moi ben que o escribiramos, pero era que nas condicións, claro, que eu estaba, digamos, no instituto franquista aínda, non? Que me examinaba para as becas no xinaxio e nos preguntaban de que color era o leite dunha vaca negra, como se fósemos imbéciles de natural, non? E tías que dicir negra. E, bueno, cousas así. Ben, entón,
disculpade xa esta fase final de Illas e Sereas, que obviamente non tería que ver co que pretendíamos decirvos, pero que tamén está en parte aquí, casi unha especie de homenaxe a Díaz Noriega, non? Cando fai os seus derrapes absolutos. E entón, bueno, simplemente convidarvos a que consultedes. Agora van a sair en EPUB, por lo tanto, van a estar accesíveis para calquera a través da rede e de balde. Fixemos as edicións precisamente pola nova situación e para que se podan divulgar máis. Os 3 volumes a punto de sair xa en formato electrónico, pero aquí tedes para as persoas que lles guste tocar, e eu coido que debemos de non esquecernos deso. Aquí tedes os 3 volumes da serie, e de alguma maneira Marta anticipou o que pretendíamos facer para o futuro, non? Que é esta outra serie, pero con arquivos fílmicos. Artellar toda ese mare magnum de pezas, artellalas entre sí, analizalas, ver as conexións, ver as disensións, ver digamos, eses territorios de conflito que nos interesan moito e poñelas tamén a circular. Non sei, algo máis que querades engadir, non sei como andamos de tempo, non sei se isto ten tempo. Todo ben, todo maravilloso. Dicirvos que moitas gracias por vir a presentar o libro e por recoller, escribir e falar sobre este cine en lingua galega, para que non se perde, para que chegue a xente. Para que chegue a xente. E animar a todo o mundo para que compre o libro. E o lea. E nada, e antes de despedirnos, queríamos dicirte dende Cine Europa que noraboa polo premio a mellor dirección española en Sevilla, por Nación, que alegrámonos moito, e que animamos a todo o mundo a que vaya a ver a túa peli estes días en Cine Europa, que recordamos que estará o mércores no Teatro Principal e o xoves en Numax. Isto tamén parece unha homenaxe a Díaz Noriega, porque ás 10 abriuse a venta e a min ás 10 minutos estaba me chamando xente dicindo que pasou, que non hai, que decir, son unhas situacións moi excepcionais, pero agardemos sobrepasalas e que se poida efectivamente ver Nación, que a fixen para eso, e agradecervos tamén todo o apoio ao cine diferente. Pois nada, moitas grazas por vir.